Vale, vamos agora con unha pequena parte de estiramentos para que tamén teñades aquí colgado e os poidades facer sempre que vos apetece, incluso se vos apetece despois de facer un vídeo dos de pilates, adiante, vale? Se non, pois, como se facedes só os estiramentos. Calquera das opcións vos vai a sentar ben para o vosso corpo. Venga, séntaste na colchoneta, estiramos unha perna, a outra flexionámola. Eu collí unha toalla para tela aí á man, porque se queredes podedes adaptar ou axudar a que o exercicio vos salga mellor ou vos sexa máis fácil, vale? Eu recoméndovolo, como sempre. O exercicio é o seguinte: mantendo a columna recta, vas a exhalar e vas a ir aquí adiante. Busca chegar ao teu pé cas túas mans. Se non chegas, quédate donde chegues. E se queres axudarte coa toalla, porque si que a colleches, a axuda está aí, vale? Intenta manter a columna recta e aí vas adiante. Tomas aire, exhalas e aguantamos uns 30 segundos, máis ou menos. Se podes estar máis de 30 segundos, faino, vale? Tomas aire aí e exhalas. Ben, antes de cambiar, vas a seguir traballando coa respiración e vas a pensar todas as partes da túa perna e do teu corpo, incluso a cadera. Eses músculos que aínda están activos, que están apretados, intenta relaxalos mentalmente. Entonces, unha vez que o consigues, ti vas repasando todas as partes da túa perna e atopas un músculo que está aí apretado, pois reláxalo. E unha vez que está, vas a coller aire e exhalas para ir un pelín máis adiante. Intenta manter a columna recta. Aguanta, non me olvidei, aguanta. Non fagas rebotes, ti quédate aí donde chegues. Tomas aire e exhalas. Pouco a pouco vamos soltando. Ben, cambiamos de perna. Estiramos outra perna. Mais do mesmo, si? Colocas a toalla se a necesitas e se non a necesitas, xa vas simplemente. Columna recta, colles aire, exhalo e vou adiante. Hasta donde chegue. Tomas aire aquí para exhalar. Tomamos aire e xa empezamos a facer un repaso mental, si? Repasa cada parte do teu corpo, da túa perna en especial, e esa parte que aínda se manteña un pouquiño activa, colles aire, exhalas e reláxala para que che permita ir un pouquiño de nada máis adiante. Tomas aire aí e exhalas. Venga, aguanta. Non queda nada xa, vale? Aguanta que non me olvidei. Se puxeches música, escoita a música. 3, 2, 1 e salimos. Venga, xuntamos os nosos pés, plantas dos pés aí pegadiñas, columna recta, as túas rodillas buscan o suelo, cos teus brazos podes axudar a que vayan buscando o suelo, vale? Podes coller os teus pés, e aquí colles aire, coa columna recta, exhalo e vou adiante ao mesmo tempo que as miñas rodillas buscan o suelo. Venga, sigues tomando aire para exhalar suavemente. E faz o mesmo repaso, ali onde atopes unha parte da túa perna, do teu tronco moi activa, intenta relaxala
colles aire para exhalar e vas un pouquiño máis. Mantén a columna recta. Peito orgulloso. Aguanta un pouquiño máis. Ben, aquí xa terminamos. Aguanta. 3, 2, 1. Vamos a descansar, salimos. Venga, vamos a seguir. Tumbámonos de lado. Cuádriceps. Aquí, tumbada. Collemos o noso pé. E unha vez que estás colocada, a mirada ao frente, acórdate de levar pubis ao ombligo, vale? Non deixes que se arquea a túa lumbar. Tomas aire aquí. Exhalas. E tomas aire para exhalar. Venga, faz o mesmo repaso. Sí? Faz aí un repaso da túa perna, da túa cadera, do teu glúteo. Esa parte do corpo que aínda manteñas activa, que se activa de maneira natural, vas a relaxala mentalmente e ao exhalar vas a intentar tirar un poquinho máis da túa perna e levar máis pubis hacia o ombligo. Exhalas aí, tomas aire, exhalamos, tomo unha máis para exhalar. Vale, vamos a salir para cambiar ahora de lado. Vamos con outra perna. Vamos alá. Colócaste, mirada ao frente, caderas neutras, colles o teu pé, tiramos da perna atrás. Unha vez que estás colocada, organizas a túa cadera, a túa lumbar que non este arqueada, metendo o culete para dentro. Vamos, aguantas aí. Tomas aire, exhalas, tomas novamente para exhalar. Fai ese repaso das túas partes do corpo, a ver cal é a que está aínda activa e reláxala. Tomas aire aí, exhalas, tomas novamente para exhalar. Vale, soltamos. Ben, vale, glúteo. Venga, en glúteo, colocámonos en cuadrupedia. Mirade, poñeme así para que me vexades como era, para que vos acordedes. Cruzamos unha perna coa outra e aquí deixábamos de deslizar atrás. Queda hasta aquí. Tomas aire aquí, exhalas e cambiamos. Cambio de perna, cruza ahora a outra e déixate deslizar atrás. Tomas aire, exhalas, tomas nuevamente, exhalas. Toma unha última, exhala
te quedas, reincorpórate con control vértebra, vale? Venga, estamos aquí, crecemos dende a tapa da cabeza, quédate de rodillas, de pé ou sentada nunha silla, se queres. Dedito pulgar mira para baixo, e aquí estiramos un poquinho o noso brazo. Tomas aire, exhalas, e cambiamos. Dedito pulgar mira para baixo, e levamos aí un brazo a un lado. Vale, tríceps aquí. Tomas aire, exhalamos, tomo nuevamente, exhalo. Cambia de sentido, como digo, cambia de sentido, cambia de brazo. Tomo aire, exhalo, toma unha máis, exhala, e te quedas. Vamos un poquinho con cuello, vai a cabeza de lado, aí escoitando un ombro, agora a man libre, busca o suelo, suave, adapta o exercicio. E cambiamos, vamos co outro lado. A man libre busca o suelo, tomas aire, exhalas, unha máis, exhalas. Cambias, mira ahora o teu ombligo, suave aquí, vale? Miramos unha axila, volves ao centro, e miras outra axila, volves ao centro última, miro a un lado, volvo ao centro, e miro a outra axila, para volver ao centro e quedarnos. Moi ben, pois con isto tedes xa uns minutiños para facer estiramentos. Se podedes dedicarlle o maior tempo posible a cada estiramento, vale? A cada unha das partes que fixemos. Que aquí foi un tempo moi cortiño. E nada, eu recomendo vos dedicarlle eso, o maior tempo posible a cada un. De un minuto e pico, vale? Bueno, venga, espero que vos ente ben.